Como clásico da literatura galega, escollín un capítulo necesariamente breve de Escorpio, a última novela que escribiu e publicou don Ricardo Carballo Calero. É o capítulo sexto, titulado Barreiro, e pertence, está incluído na segunda parte desta novela. Con un profundo sentimento de horror, inteirome pola imprensa e por noticias máis ou menos confidenciais que circulan por Madrid, dos pormenores dos terribles acontecimentos que se sucederon na noite do domingo e na madrugada do luns, e dos quais as primeiras noticias referidas exclusivamente ao asasinio do tenente Castillo nos chegaron estando Martínez, Casado e mais eu, dispóndonos a retirarnos do café Aquarium para recollernos nas nosas residencias. Entón, aínda non podíamos ter coñecemento do contrasasinato que se realizou 3 ou 4 horas máis tarde e que tivo como vítima a don Xosé Calvo Sotelo. Desta última lutuosa noticia só tomamos consciencia ao longo do luns. Pasados os primeiros momentos, xa temos unha idea relativamente clara de como aconteceron os feitos. Un tío de Artemisa é tenente coronel da Guarda Civil e a nosa compañeira sabe por el máis do que din os xornais. Ao terminar os exercicios en San Bernardo, acompañei na súa casa. Entre as confidencias que me fixo e os relatos de imprensa, suxeitos a previa censura, vou perfilando unha versión que creo próxima á realidade dos abomináveis eventos. Recebín a República con ilusón, mas é evidente que agora a República non pode dominar a anarquía. Pistoleiros de un e do outro lado tiroteíanse en Madrid e as execucións de inimigos políticos parecen justificadas os exaltados de cualquier signo. O tenente de guardas de asalto, José Castillo y Sainz de Tejada, era miembro da Unión Militar Antifascista e instructor das milicias que o sector radical do socialismo ten organizado. Os activistas de dereita tiñen Castillo por un duro inimigo. Atribuínlle un papel principal nos incidentes sangrentos ocorridos durante o enterro de un alférez da Guarda Civil e parece que viña recebendo ameazas anónimas supostamente procedentes de elementos fascistas. Castillo teño o seu domicilio na rúa de Augusto Figueroa e o 12 pasado debía entrar de guarda no cuartel de Pontejos. O tenente, que segundo algúns saíra coa súa dona, deixa esta ao pé do portal da súa casa e, como era o seu costume, continúa pola rúa para seguir por Foncarral e Montera, á Porta do Sol, e chegar á Praza de Pontejos. A poucos metros de Foncarral, é detoado polas costas por un grupo de 4 homes e cae en terra. Cando, auxiliado por varios transeúntes, é metido en un taxi e conducido a equipa cirúrxica da rúa da Ternera, está moribundo ou quizás xa morto. Os médicos da equipa certifican a súa defunción. Un dos proxectis tenlle atravesado o corazón. Como non relacionar este crime á morte de Calvo Sotelo, ás 3 da madrugada seguintes á morte de Castillo soou a campaíña no domicilio do político, un segundo andar na rúa de Velázquez. Todo o mundo estaba descansando. As dúas serventes érguense asustadas e avisan o señor. Este, asomado ao balcón, enxerga un vehículo oficial de guardas de asalto e pregunta a parella de seguridade que normalmente vixía a súa casa se efectivamente se trata de forza pública, o que os vixilantes confirman. O político ordena que se abra a porta do andar. Entran os nocturnos visitantes, á frente dos quais figura un home con traxe de paisano que se identifica como capitán da Guarda Civil. Alegan que teñen orden de practicar un rexisto, e logo que deben conducir o diputado monárquico á dirección de seguranza. Desouben os protestos que aquel formula cando invoca a súa inmunidade parlamentar. Néganlle a posibilidade de usar o teléfono, que arrancan e unha vez vestido saen con él e introducenlo nun vehículo. As indagazóns realizadas a seguir polos familiares do detido para coñecer o seu paradeiro foron infructuosas, pois na dirección xeral de seguranza declararon ignorar todo relativo ao asunto e aseguraron que aquel organismo non expedira ningunha orden de detención contra don José, quen tampouco foi localizado no cárcere. A meia mañá, soubose que o cadáver de Calvo Sotelo fora entregue no depósito do cemiterio municipal do Leste,
Os médicos apreciáronlle unha ferida de arma de fogo con orificio de entrada polo ollo esquerdo e de saída polo occipital. Mas o tío de Artemisa di que foron dous disparos na nuca os que causaron a morte do famoso político galego.